Con este investimento financiado de xeito conxunto pola Xunta de Galicia e o Concello de Noia, habilitarase unha superficie de máis de 70 metros cadrados que permitirá dar servizo a uns 80 usuarios, satisfacendo así unha bella demanda da AMPA. Un comedor que supón a construción de unha nova edificación que se vai a utilizar como aula de música, liberando espacio no que antes era esa aula de música, vais a implantar o comedor e a nova edificación se vai a utilizar como aula de música. Ten unha superficie de máis de 70 metros cuadrados, permite dar resposta a esa demanda do centro educativo, supón un investimento de máis de 80.000 euros financiado entre a propia Consellería de Educación a través da Xefatura Territorial e o Concello de Noia, e con esta actuación pretendemos dar resposta a unha demanda da AMPA do Colexio da Barquiña que pretendía dar ese servicio aos nenos que queiran facer uso do mesmo, do colexio, o igual que se está facendo no Colexio Público de Bergondo. A previsión do Concello é que no mes de outubro xa poida estar operativo este novo servizo. Que previsiblemente se poñerá en servicio ao longo do mes de outubro. Hai que ter en conta que durante este mes de setembro son necesarias unha serie de axustes e de actuacións para que estén rematadas totalmente as obras e traballando co horizonte de que a principios de outubro se poda empezar xa a prestar ese servicio de comedor escolar. A posta en marcha do comedor permitirá complementar a oferta de conciliación do centro educativo que xa conta con servizo de madrugadores.